53 vehículos tuneados participaron en Ribeira na octava edición da exhibición Tuning. Procedentes de España e Portugal, os máis de medio cento de vehículos levantaron expectación en Ribeira, sobre todo cando percorreron as rúas de Santa Uxía nun desfile. Cos maleteiros abertos, amosando os espectaculares equipos de son dos que ían provistos e cunha carrocería de película, non deixaron a ninguén indiferente. 87 foron os trofeos repartidos nos diferentes concursos establecidos pola organización do evento. O premio ao mellor vehículo foi para un Mercedes C270 de Roberto Menéndez Fernández. Mentres, o premio ao mellor equipo de son levou no Renault 19 de Paulo Gracio. A cita tiña tamén un fin solidario e lograron recadarse 265 euros e máis de 20 kilos de comida para a protectora Moura. O evento estivo organizado polo Club GDC Tuning en colaboración co Concello de Ribeira.